Días, as nenas e nenos de quinto A imos a representar unha adaptación do conto Os músicos de Bremen dos irmáns Grimm. Os irmáns Grimm foron dous profesores de filoloxía alemá que escribiron moitos contos famosos. Hansel e Gretel, Cincenta, Carapuchiña Vermella, Pulgarciña, Brancaneves. Os catro amigos, un burro, un can, un gato e un galo, viven nun poboado de Alemaña. Os seus donos deciden sacrificalos porque só consumen e non son útiles. Sen máis, empezamos. Había unha vez un burro que pasou a vida a traballar nunha casa carrexando todo canto lle botasen ás costas. Cando chegou a vello, as forzas minguaron e da man dos amos recibía menos comida e máis paus no lombo. Había días que nin o sacaban da corte para botalo a pacer. Daquela, aínda os burriños non eran unha especie protexida. Teño que marchar desta casa. I-o, I-o, dixo o burriño, amolado pola mala vida que lle daban. I-o. I-o, I-o. Malo será que non gaño pan, aínda que sexa tocando a gaita polas rúas. I-o. Polo camiño atopou un can estoupallado, co rabo entre as pernas e a cabeza escondida debaixo das patas. O canciño non paraba de xemer. I-o, I-o. Que che pasa, amigo can, que non paras de xemer? I-o. Oh, ves, amigo burro, xa non teño folgos para cazar. E cando me achego meu amo, torrégame pancados e dime que se teño fame, que cazo eu mesmo a comida. Pois ven comigo á vila, gañaremos de comer coa música. Eu podo tocar a gaita e ti acompáñasme co bombo. I-a, I-a. E os dous xuntos botaron a andar xa máis contentos. Levaban un cacho andando e deron cun gato gordo e zoupón que parecía perdido. Cousa rara nun gato. I-a, I-a. E logo, que che pasa, amigo gato? I-a. Miau, estou triste, triste. Miau. Vou vello e os ratos escapúlanseme todos. A miña ama xa non me arraña o lombo. Mátame cunha vasoira e fúngame. Lisca de aquí, cazaleiro. Miau. I-a. Pois ven con nós para a vila, podemos tocar nunha charanga. I-a. O gato aceptou encantado e coa mesma botaron a andar os tres xuntos. Pasaron por unha granxa e oíron os laios dun galo que estaba encrequenado nun recanto do poleiro. I-a, I-a. E logo, que che pasa, amigo galo? I-a, I-a. Seica tes medo, que agachas a cabeza e piochas como un pito. I-a. Cacacacala, amigo burro, cacacacala. Acabo de lle oír a miña ama que estou gordo como un capón e xa non teño folgo para ser o xefe do galiñeiro. Así que un día destes vanme meter na pota para darlle sustancia ao cocido. Estou que cacacacá se non me renxen as patas co medo que teño no corpo. I-a, I-a. Tes razón, pois logo ven conosco para a vila, poderás cantar conosco na nosa charanga. I-a. O galo viuse salvado e aceptou contentísimo. Coa mesma, os catro xuntos botaron de novo a andar. e decidiron quedar a dormir debaixo dun carballo. O burro e mais o can deitáronse xuntos ao pé da árbore para darse calor. O gato gaveou a esconderse entre as pólas e o galo empoleirouse o máis alto que puido. Estaban a pechar os ollos cando o galo avisou. Vexo como unha luz alá diante. Se cadra é unha casa. Imos botar unha ollada. Sempre será mellor que dormir ao serán. Pois andando. Vamos. Unha casa é mellor ca no monte. E alá foron todos xuntos. Cando chegaron á casa, sentiron moita bulla. O burro achegouse e axixou pola ventá. E logo, como vai o asunto? Haimos unha mesa cheiña de comida e uns fulanos de mala fasquía a darse unha chea. Que ben se nos presta alí a nós! Temos que entrar antes de que acaben con todo. Entonces o burro púxose a arnear e a dar couces contra a parede. O can a ouviar. O gato a miañar. E o galo a cantar todo canto lle daba a gorxa. Todos a un tempo. O burro escachou dun couce os vidros da ventá con tanto rebumbio. Os delincuentes colleron medo e fuxiron para a fraga sen saber quen os perseguía. E os catro comeron a fartar e deitáronse a dormir. O burro acochouse nunha morea de herba. O can estovallouse tras a porta. O gato anicouse na lareira e o galo empoleirouse nunha trabe. Loguiño adormeceron. A casa quedou ás escuras e en silencio. Os delincuentes, repostos do primeiro susto, volveron altas horas da noite. O xefe ordenoulle a un deles. Ti, voi botar unha ollada e non teñas medo que non hai fantasmas. O malfeitor, co medo no corpo, entrou na cociña. Estaba escuro e quixo acender un farol. Confundiu os ollos brillantes do gato co rescaldo da lareira e tentou prender lume naquelas brasas. O gato sentiu a cabeza do misto nun ollo. Sen deixar de bufar, meteulle unha boa rañadura no fociño do delincuente, que fuxía a correr para fóra. Ao pasar pola porta, o can traboulle unha perna e o burro, cando pasou por onda medio da herba, zorregoulle un couce coas súas patas. O galo espertou con tanto rebumbio e botouse a cantar dende o alto da trabe. Mallados en folgos, chegou faciñeroso onde os seus compañeiros. Nesa casa haimos unha bruxa arrepiante. Bavexoume e rabuñoume na cara. Na porta estaba un home que me espetou un coitelo nesta perna. Na eira tropecei cun monstro peludo que me eslombou cunha tranca. E no alto da casa berraba un xuíz. Kikiriki, traédeme aquí, kikiriki, traédeme aquí, kikiriki, traédeme aquí, cocoricó, traédeme acó. Os malfeitores colleron tanto medo que fuxiron de alí a escape, coma se levasen lume no cu. Nin camiño atrás miraron, nunca máis se soubo deles. E os nosos catro amigos quedaron a vivir naquela casa, felices e contentos, o resto dos seus días. E colorín colorado, este conto foi rematado. E agora imos a representar as voces e os monicreques dos personaxes. En primeiro lugar, Tonto o burro. E nós somos o.